Pues venga, estamos xa. Decíamos de empezar puntuais, se podía ser. Nada, eu pola miña parte dar por las gracias por vir e sobre todo darles as gracias a este profesorado de luxo que temos aquí, dos profesores filósofos, que nos van a facer pasar un momentiño moi interesante, creo, porque vamos a falar dun tema que en estes momentos é de plena actualidade. E sin máis, Pepe e Chis, encantados de que estéis aquí, moitas gracias de parte do Ateneo. Bueno, moitas gracias ao Ateneo, tamén, isto vai, escoita, pero se me escoita ou se escoita por aquí? Se te escoita. Millón. Se non o micro de mama é bastante mellor. Non, o digo de cada grabación. Mellor máis cerca. Vale. Bueno, o malo desto é que nos vamos a pelear. Bueno, pues nada, agradecerlle tamén ao Ateneo, o Ateneo e concretamente a Comisión de Feminismo do Ateneo. Mira, eu falo así, e ti te soporto por imitar. Entón, nada, comentarvos que o Ateneo ten agora xa formalizada unha comisión de pensamento feminista e está encadrada dentro das actividades desta organización. Amada Traba é a responsable e logo formamos parte un grupo moi potente de mulleres e a ver se somos quen de meter algún home tamén, animados, ao mellor hoxe de aquí sale alguén máis que queira entrar na Comisión de Feminismo. Bueno, hoxe para min é un día especial no sentido de que este tema, que para min é un tema que levo anos traballando, porque me preocupa inmenso, como diríamos do país irmão, para min hoxe é importante porque é moi interesante poder compartir con Pepe Cabido, que agora vos conto del, porque normalmente nestes temas estamos sempre as mulleres, non? E falar con, o sea, a nivel interlocutor, ter un home como é Pepe, que ademais coincidimos en que somos os dous profes de filosofía de secundaria. E claro, que eso xa nos dá unha plataforma, non? Porque este rollo que temos o profesorado de filosofía é de alguna maneira fomentar ese espírito crítico, a capacidade reflexiva, cuestionarnos o mundo no que vivimos, non? E isto, pois, a min foi o que me foi metendo na educación afectivo-sexual, da que son, digamos, experta, como din, cando vas fora, ou a Pepe, que agora nos vai comentar el máis polo miúdo, pero xa me interesa que teñades unha cousa clara, que Pepe traballa, ademais das aulas de filosofía, tamén traballa con rapaces segregados. Que quere decir? Que colle aos mozos dunha clase e os separa das mozas para traballar solo con eles. Eso xa nos contará el como lle funciona, pero, claro, é moi interesante porque eu, que daba aulas tamén, eu sempre daba con mozas e mozos, se eu collera os mozos solo, xa non sería o mesmo. Non, porque son tías, vale? E hai xa certas reservas ou resistencias de cara ás mulleres e nin que contarvos se esa muller é feminista, entón é casi como demo, non? Entón aí hai efecto rebote, hai cousas que tal. Logo, afortunadamente, se eres unha persona un pouco empática e normal, as cousas se suavizan e ao final era super colega deles e delas e sin problema, non? Pero bueno, que de entrada cos rapaces non é tan doado. O tema é moi complexo e sobre todo é moi urxente, e xa estamos chegando tarde. Inda que estemos pensando nel, inda que esteamos dándolle voltas, xa estamos chegando tarde porque agora mesmo isto, os rapaces, e xa entraremos máis a fondo, os rapaces agora xa son porno nativos.
O sea, son rapaces e rapazas que antes de ter a súa primeira relación, o seu primeiro encontro co seu corpo, coa sexualidade ou co desexo, xa viron pornografía. E viron pornografía mainstream, que é, en fin, hai un momento, comentaba con unha amiga, que é tremendo falar de pornografía mainstream. E xa, o sea, se ti ves o que hai, quedas pampa. Por qué? Porque non te podes imaginar que sea ese grado de violencia e ese grado de cousificación, misoxinia. Bueno, de verdade, eu sempre aconsello ver un pouquiño, simplemente para ver o que hai. O sea, manadas, violacións, o sea, todo o que é sexualidade como prazer, fora. E como prazer compartido, consensuado, fora, por suposto. De todo isto falaremos máis devagar e simplemente, pois nada, comentarvos aquí con Pepe, que xa vos decía que el fai eses obradoiros non só nos seus centros educativos, sino que agora está peregrinando todo o día, verdad? Estás dando talleres en todos lados. Por que? Aparte de que comunica moi ben e ten moi ben amueblada a cabeza, aparte é que homes non hai, ou hai moi poucos. Entón, hai moi poucos meténdose nestes fregados, non? E entón, claro, pois aquí a demanda é moi potente. Comentarvos que me acabo de enterar que el ten un libro, ten o prólogo limiar dun libro na editorial Laio Bento de Bell Hooks, que o libro chamase A vontade de cambiar. Bueno, é un libro moi interesante e dígovos que casualmente hoxe atopeino colgado na web da editorial. O digo porque nin el lo sabía. O digo porque moitas veces, bueno, pois é a maneira tamén de ver se te interesa, e logo se tal, xa o compras se te interesa telo. É un libro que ela di que é un libro que todos os homes deben ler e tamén as mulleres, non? De alguna maneira, a mensaxe que propón Pepe e Bell Hooks é que aos rapaces, se lle cuestionas o estado de cousas que temos, non? O tal como están vivindo as súas relacións e a súa situación no mundo, pois claro, hai que darlle, se ti cuestionas todo isto, se ti queres facer unha enmienda a todo o que é o estado de cousas nas relacións, porque non son igualitarias, porque a sexualidade é como é, que logo entraremos e demais, pois hai que darlles modelos alternativos, hai que darlle unha resposta para que eles e elas tamén saiban un pouco por donde meterse, non? Bueno, pois, nada, decirvos que isto é casi como estar no cuarto de estar da nosa casa, porque son moitas caras e moitas amigas, xente moi amiga, moi coñecida, e bueno, pois despois, se tedes interés tamén nos podedes interrumpir, somos un pouco todo terreo tamén, e logo ao final tamén podemos abrir xa el típico turno de palabras, vale? Pepe, o primeiro, eu teño 1000 preguntas que facerlle, porque, ainda que nos coñecemos, nunca temos esta calma de estar man con man aquí comentando, non? Pero o primeiro, bueno, me imagino que saluda e logo xa che entro. Vale, moi ben. Achego máis? Achega. Sigo. Bueno, boa tarde. Gracias, Chis, gracias, Luisa, Nada, gracias, Ateneo. Volver despois dun ano, pois bueno, pois é todo un orgullo. Para min, fume de aquí aquel día en tren con unha alegría moi grande, todo o debate que se xerou, por o trato recibido, por o trato, moi ben nos explicamos moitas veces. Bueno, para min hoxe é especial, moi especial,
porque, claro, estou cunha mestra miña, non? Vou a presentar, non se presentou, vou a presentar. Estou non estaba preparado. Nos anos 90, vou a presentar cunha anécdota só. Eu traballaba nun colexio privado de Compostela e tiña unha caixa prohibida, donde traballaba xa naquela, bueno, as cuestións, sobre todo o colectivo LGTBI. E a igualdade, o amor, a sexualidade. Digo que era unha caixa prohibida porque levaba a clase, deixaba yo material a todos os alumnos e alumnas, volvía a meter o material e levaba o departamento. Excepto un material dunha tal Mercedes Chis Oliveira, que como tiña o logo da Xunta e estaba frajada que dixen, bueno, isto me colegan para casa, como é da Xunta. Non? Eu pensei... A Xunta de Fraga. A Xunta de Fraga, a Don Manuel. Entón, eu confiado en que, o oficial, refrendado por un ex-ministro censor, entón, dixe, bueno, pues isto debe pasar. E, cando o día seguinte, o alumno que lle deixara isto me devolve unha nota do pai, que na súa casa ese tipo de cursos non se traballaba, e xa foi a miña chega así. Non, perdón. Non, que digo, non sei se o último se escoitou, pois decía que, cando, con sorpresa para min, que ese alumno, pois, con unha nota do pai, moi crítica, pois me devolve aquel material. Bueno, esta anécdota que conto para presentar a Chis, creo que ese material, que dos anos 90, non sei de que anos exatamente, 93, dos anos 90, que eu incorporei, e que sigo tendo no departamento, sigo tendo na casa, non? É un material que, excepto o formato, porque obviamente os formatos variaron, o que é o contido era o material do ano 2023, non? Creo que, non sei, habría que mirar nos anos 90 que material había educativo que tivese ese nivel e esa valentía e osadía, non? Daquelas fotos, das imaxes e sobre todo daqueles textos, non? Por iso, para min, hoxe é un día especial estar aquí e incluso que ela pense que eu podo dicir algo que lle interese a ela, non? Bueno, pois vou bueno, podría seguir falando, logo tedes o libro Ámame, con a Mala Traba, que é unha maravilla, que ten un capítulo xusto sobre pornografía, e claro, voy a falar aí con elas, que eu aprendí ese libro, pois para min é unha responsabilidade maior, pero bueno, xa non sei. E con Priscila tamén falamos. E con Priscila, exactamente. Bueno, pois dito isto, moitas grazas a todas, algún todo, por asistir, o meu discurso é para todas, pero sobre todo para algún todo, para os homens. Decía que tiña a cabeza amueblada, non sei se teña amueblada ou non, certo que le reo moito, o que si teño é a tristeza de que son dos poucos homens que fai estas cousas. Entonces digo, por eso, creo que un dos meus valores é ese, non? Decir, pois, la escasez, non? E non é falsa modestia, por desgracia, sí é certo. E o segundo valor, que é o que queremos falar despois, espero que sea por debate, non soltarvos un rollo, mira todo o que traigo aquí, eu podo estar falando varias horas, entón, despois, vou falar un ratiño e logo, pois, en función do que querades vos, pois, comento-vos unha cousa ou outra. O segundo valor, que creo que eso sí é importante, eso tampouco depende de min, é que son profesor, son mestre, e entón todo isto pongo en práctica. Aquí volvo a ler un rato, o último, isto é o máis fresco que tenho, o último obradoiro que fixe, o último obradoiro, hai 2 días. Entón, o que dimos nenos. E iso sí que é interesante, porque non podemos seguir olvidando os homens nenos. Se non ganamos a luta feminista. E iso teño clarísimo. Dio Belhus e dio Machete, o libro que nos dixe. E creo que gañalos, logo falamos, se queredes gañalos desde a óptica de que non veño a falar disso, non se me vai a charla, non se fala de pornografía, pero creo que ensinarlle aos nenos, que agora empezo sempre a probar como o feminismo os cuida, como o feminismo os protege, como o feminismo é unha ideoloxía para os homens, tamén, incluso nos fai máis falta a nos que a elas. Chego a dicir isto. A idea é ganarlos. Non é que, obviamente, os homens suframos máis que as mulleres, non me refiro a eso, e que non haxa violencia de xénero, pero sí hai que dicir isto. Hai que dicir como o feminismo nos protege os homens, porque eles están enfadados. Eles teñen toda a ideoloxía que todas vos sabedes na cabeza, el antifeminismo. Tengo unha foto que me quedou ali no móvil, que xa vou poner.
que saquei estes días, non? Entón, bueno, só contarvos por que fixemos isto. Contovos moi brevemente, logo pasamos as preguntas e os comentarios. Nos anos, a finais dos 90, cando se traballaba isto, e no principio do 2000, eu daba conta que as experiencias mixtas, se falaba desto, eu falaba moito deste tema, moitas veces non eran frutíferas. Os homens estaban enfadados, e agora eses homens enfadados temos no Parlamento Español. Estaban enfadados contra o feminismo, porque entendían, e siguen entendendo outros, os nenos, que o feminismo ataca os homens, que o feminismo non os quere, que o feminismo xeraliza, que siguen entendendo o mesmo que Luis Rubiales, o mesmo que Luis Rubiales, ou a Federación, siguen entendendo que hai un feminismo bueno e un feminismo malo. E cando vi o discurso de Luis, de don Luis, ese verano, que foi ese verano, en agosto, estaba oindo o discurso e non me sorprendeu nada. É o que digo os meus nenos, todos en cada obradoiro, cando empezo. Eu estaba ratificando o que facía, hai que seguir. O sea, dame conta que hai que seguir facendo isto. Bueno, entonces, esas experiencias mixtas provocaban que moitas veces o objetivo, que era achegarlos ao feminismo, conseguía o contrario. Anoxábanse as nenas máis apoderadas, que tiñan xa unha certa ideoloxía, porque obviamente as mulleres levades con razón 200 anos traballando sobre o feminismo, sobre vós, de construindo o patriarcado, analizando, sabendo por que moitas veces nos autosometemos a veces aos varóns, aos machos, bueno, a partir de aí a todo un sistema patriarcal que busca a sumisión e a desigualdade, porque é o que se mantén. Pero nós non. Nós nunca pensamos en eso. Porque está claro, porque somos un ser privilexiado. Como tíos somos un ser privilexiado. E isto é fácil de ver, non acepta que non quere. Ben, entón, a partir de aí, como objetivo é contrario, a veces estou indo ao revés. É dicir, anoxo máis os homens e, por lo tanto, estou fundamentando o heteropatriarcado. Entón, un día, pasou, xa remato así como foi isto, pasou que Sonia, a miña compañera de matemáticas, que de feito traigo aquí por se acaso, viñera unha cousiña dela que me pedí, para que se faz o que facemos con mulleres, o que fai, era con mulleres, non? Porque os obradoiros se levan. Todo ela dixo, pasou o mesmo que a ti, estou nunha clase, viña de clase de matemáticas, salirá o tema, e pasou isto. Entón, a sensación que sales como docente, dices, Dios mío, que non sei hacer isto. Non, que me está pasando, non sei como non consigo, porque eu mesmo me enfadaba. E me enfadaba consigo. E eu me achacaba. Hasta que me di cuenta que formaba parte do meu heteropatriarcado. Non sabía. Eu non sabía que era un homem. Non creades porque non leía nada sobre homens. Leía sobre feminismo, pero non leía sobre homens. Entón non sabía enfrontarme aos outros homens. Por iso lle digo aos nenos, para ganalos tamén, que foi máis injusto que os homens que eran mulleres. Desde o punto de vista de que fixe que chamamos os Oscars. O que lle pegou a leche. Os Oscars, Will Smith. Eu facía un Will Smith todos os días con meus alumnos. Só que de outra forma. Por eso, teño un artigo sobre masculinidade e inclusión. Como se poden eliminar os conflitos dos centros se se traballa a masculinidade? Se se traballa cos pais dos nenos e cos nenos. Cos pais. Pero, bueno, eso sería outro tema. E entonces, pois, a partir de aquí, dixo, atréveste a facer isto. Eu dixen que non. Claro, dixen que non, dixen, non atrevo, non sei. No principio dos 2000, non sei fazer isto. E non había literatura. Mirad, eu todo, hoxe non traigo aquí, pero todos os días que traigo, fago unha presentación e poño os datos, os libros que fago, se vos fixades, todos os libros son de 2005 anos. Entón, a partir de aí, bueno, convencemos, sempre digo de broma como me convencer, pues sí, iso é o único hombre que lo puede hacer, entón, claro, un eterno así, enseguida te resulta el único hombre de claustro. Bueno, dita esta broma, empezamos. E eu empecé con moito medo, pensando, que vou facer eu aquí? Entón, busquei, e, bueno, non había casi nada, na rede naquel, en este momento xa hai máis, pero, bueno, perfecto, non hai casi nada. E, entonces, eu quedei abrallado da necesidade que tiñan os nenos de falar, de ser escoitados. E, entón, claro, é certo que detectei todo isto, o discurso antifeminista, o discurso contra as mulleres, detectei todo o que vamos falar agora, e todo ese mito sexual, que tiña eu tamén. Entón, bueno, casi foi un pouco as apalpadas, en función da demanda. Entón, construído agora, que é o que regalo por aí cando vou,
pois teño 100 e pico diapositivas para que a xente escolla, non? E, non sei, 40, 50 vídeos para que escollades, non? Os que son os docentes e fagades ese aproveito. E xa remato con isto. Preguntou a miña compañera cando acabei a primeira sesión: Dios, e eran encantados, que lle dixeches? De que falaches? Sabedes que foi a miña resposta? De sexo. De sexo. Iso é do que vamos a falar. Non só de sexo, pero sí é certo que era un elemento esencial a falar, non? E entón, pois, bueno, pois, logo, si queredes... Aparte de que é o tema que máis lles interesa. Claro, é dicir, aí... Bueno, que máis nos interesa prácticamente a todo o mundo, non? Claro, é que é un tema que a todo o mundo lle interesa. Entón, hai que ter moito cuidado co tema da pornografía. Non? Pois, claro, obviamente, a falar de sexo, e vamos a falar do tema, que me enrollo e logo vamos ao que temos que ir. Entón, é un tema que me salía ali como esencial, xa, pois hai que falar de pornografía. Claro, porque non coñece a ninguén, non sei nesta sala, ni que me vou facer levantar a man como fago en outros sitios. No máster de xénero incluído. No máster de xénero, onde falo, non hai ninguén que non mira porno. Probablemente aquí é o mellor, pero creo que non hai ninguén que, ainda que sea por curiosidade, non mira porno. E claro, recoñecer que tienes porno para excitarte é moi complicado. A un home recoñece. Claro, porque iso é o motivo. Isto non é, isto digo un informe, digo por si acaso pensades que eu veño aquí a desnudarme, non veño a falar das miñas reaccións sexuais. Si é certo que lle falo eles de cousa, porque senón non os dan. Entonces, decía na presentación, se vou eu como muller feminista, non o mesmo. Se vou eu como home gay, tampouco o mesmo. Pero se vou eu como home heterosexual, eu parto do pedestal. Primeiro, sei o que ter na cabeza. Sei como miras as mulleres. Eu dixen, non lle pregunto, sei o porno que viches onde. E vamos a falar da película porno que onde. Entón falamos disto. Logo, cando te me preguntes, digoche así un pouco do que falamos. Pero, como son polémico e aquí remato, gustaríame só lervos unha cousiña, porque para min, é dicir, o porno, claro, poñerse contra o porno é tacharte de mojigato, de moralista. Sí, eu lle dicía que a mí me tachan de... Non, que a mí me tachan de monxa cando enfrontas a pornografía de fronte, non? Hai que chegar a ela, verdad? E iso ten que ser unha estrategia, porque senón xa eres unha medio monxa no meu caso. Exactamente. Eu logo quería falar sobre a parte teórica, pero sí é certo que é o primeiro que lles digo, non son un cura, Eso é todo a broma. Nin son un cura, nin veño a dicirvos que eu teño a verdade e que vos dar eso de somos todos. Eu veño a cuestionar o que significa ser home, a toxicidade de ser home, as consecuencias de ser home, porque morremos máis os homens que as mulleres, en moitos lugares da vida, porque estamos máis no cárcel, porque nos matamos entre nós. Eu veño a cuestionar todo eso, que é a parte do poder. E logo, a cuestionar que é a parte máis importante. Se podemos ter unha boa sexualidade. Sempre digo máis é mellor. Porque eu chego a decir, sempre estou adiantando a parte final. Tengo que dicir, as nenas que están aí non queren os tíos de porno. Como van querer o tío? Non queren o machulo de antes. Primeiro porque están xa ensinadas no feminismo. E claro que elas hai despistadas. E hai das algunhas que sufren. Logo vos conto datos do que nos digo. Pero, como sigades por este camiño, es que nos coméis un rosco. Hai que dicir cousas que a vos nos parecerán moi básicas, non? E logo vos digo, ou como se fan relacións sexuais. Hai que falar de isto, non saben outra cousa. Bueno, pero a polémica é esta. Primeiro hai que salir desto, e para mí é moi importante. Dúas cousas. E agora vos leo unha cousinha, xa non leo máis. Já me empezas a preguntar se queres. Vamos a ver. Non se lle pode ir aos nenos culpando de que vexan porno. Incluso lle digo, vamos seguir de porno, non é? Ahora, teño que ensinarvos o que vexo, o que tedes que ver. Eu teño que dicirvos as consecuencias que vai ter vos. A partir de aí sí que de vos, se queredes. Vos non vos sei, pero vos veredes. Porque se non, entonces se cierra. Vale? Entón, é moi importante isto. Segundo, a mí salimos outro día en Asturias, que tengo que traducir un material, a primeira vez que foi a parar en español fora. E entón, pois, dicía Malí, e dixo unha ponente, unha persona do público, o mellor hai que ensinar de outro porno. Pois non o sei. Porque esta é a parte final que quero falar. Quero que vos me digades que temos que facer. De todo, claro, de todo. Teñen unhas cousas. Non sei se prohibir o móvil, non prohibir o móvil, poñer os custos ahora os 16 anos, non sei ben que facer. Pero algo hai que facer.
Algo hai que facer porque ahora xa grazos o que eles nos contan. Pero bueno, a polémica está aí. Eu non quero ser un home feminista puritano, non quero ser, que me chamo un puritano, non. Eu digo, os rapaces que bonitos el sexo, que bonitos el placer, que bonitos el afecto, el cariño. Non. Eso, porque se non, o tratan en outro lugar que non os ganas. E o segundo é, claro, en que lugar me sitúo? En las feministas pro sexo, que el porno y la prostitución y todo es una forma de liberación sexual, o en las feministas antisexo, que non sei antisexo, antiporno, las feministas antiporno que visionariamente viron o que supuña o porno. Eu estou nese lugar. E por eso, permitidme solo ler un libro que os aconsello, igual se coñecedes, chamase El derecho al sexo. Fixo moita ilusión que me chegara a min este libro, porque o ano pasado con Amelia Tiganos fixemos un vídeo, veo a Amelia Tiganos no noso instituto, e axudei a uns nenos a facerlle preguntas a toda a comunidade educativa sobre a prostitución, e unha das preguntas era que lle fixen este, logo veo que este libro xa lle guai, porque a pregunta é se temos dereito ao sexo. Eso podemos ver para o debate. E entonces, permitideme só ler, son unhas cousiñas, non me levo máis de 2-3 minutos, creo. E logo, empezamos a comentar algunas cosas. ¿Mató el porno al feminismo? Los debates sobre el porno eran esos. Preguntas. ¿Es una herramienta del patriarcado o una respuesta a la represión sexual? ¿Una técnica de subordinación o un ejercicio de libertad de expresión? Este era o debate que había, o título deste apartado es Hablando de porno con mis alumnos, en unha inglesa de origen indio. Este é o debate. Entonces, decía, ven a dicir, que o porno veo a servir a esa idea que hai do sexo de que non daba ninguna importancia ao placer da muller. O sexo era o sexo sadomasoquista, o sexo da prostitución, da fantasía da violación, do sexo sin amor, do sexo do que hai un desequilibrio entre homes e mulleres. A pornografía convirtiuse así non só nunha de tantas cuestións disputadas dunha nova política do personal, sino no blanco de dos visións opostas do sexo. A visión, aquí chama antisexo, por iso prefiro dicir antiporno, defendida que el sexo, tal como lo conocemos, es un constructo patriarcal, e a visión pro sexo, ¿no?, que dicía que a libertad das mulleres exixía unha garantía no dereito destas a ter sexo cando e como quixeran, ben quixeran, e sin estigma nin vergoña. Un pouco unha línea de respeto, se supone que coñecedes. El sexo parece necesitar, unha vez máis, unha transformación revolucionaria. Esa é a única frase que yo afirmo aquí, segura. Sí que é certo que necesitamos unha nova revolución sexual. E remato. Para as feministas antiporno, nesa época o porno non era unha simple representación misóxina das mulleres. O sexo era a propaganda ni máis ni menos. Era, atención a isto, e isto é onde estou eu, o andamiaxe ideolóxico do patriarcado. Erotizaba, incitaba e legitimaba a violencia masculina contra a muller e reforzaba a subordinación social e política general de las mujeres a manos de los hombres. Estaban actuando como histéricas as feministas antiporno? Eran unhas moxigatas censuradoras? Ou a histeria era clarividencia? Deronse conta do que lles viña, non xa non se ten. Eu creo que sí. E remato. Isto é unha alumna que lle di, cando lle preguntou ás alumnas, podré ler todo porque é interesantísimo. Mis alumnas mujeres, as mujeres, hablaron de cómo se ignoraba el placer femenino en el guión pornográfico y se preguntaban si tenían algo que ver con la ausencia del placer en sus propias vidas. E isto foi o que me chamou a atención, e acordeime desto para ler hoxe aquí. Esta última frase, aquí pa. Pero si no fuese por la pornografía, alegó una mujer, ¿cómo aprenderíamos a tener relaciones sexuales? Este é o problema que teñen hoxe os meus netos, os homens, tamén as mulleres, pero digo, como eu falo os homens, pois sigue sendo un problema. E isto temos que abordar. Remato con unha anécdota. Este ano fixen un viaxe, que estaba todos os anos, con 4 homes, 3 amigos, moi amigos meus. Eu subi ao mar, porque non lle gusta moito de deporte. E cando baixei, notei nas súas caras que me estaban preparando unha pregunta, porque me coñecen como feminista. Entonces me vacilas. E nas súas caras xa non. Sabedes cal era a pregunta? Pepe, tú que pensas do porno? E sabedes que querían que eu lles contestase? Eles creían que eu ia dicir que había que prohibirlo. E eu dixen, o porno, si é bo, está ben, si é violencia, non está ben.
Se é algo para utilizar a vida, está ben. O que me preocupa a mí non é o porno, que me preocupa que non hai educación sexual. Porque se un neno con 14 anos chegara con educación sexual desde os 2, 3, 4 anos, seguramente as ferramentas que tería para incluso ver unha película porno con violencia serían distintas, como eu as teño moitas de vosas veces. E aquí para. Entón, Bueno, non sei se... Efectivamente. Estábamos hai un momento comentando, e enlazo co que estabas dicindo, de que eran porno nativos, non? E que os conceptos son importantes porque nos van situar, non? Vos pensade e aludías ao porno dos anos 70. Ese agora sería un porno light de todo, vale? O porno que teñen agora, e a máis lembrade como eran aquelas revistas que estaban sempre agachadas, ou eran aqueles vídeos despois cando veu o videoclub e era na parte de atrás do videoclub, aquela época das películas X. Bueno, pois todo eso hoxe sería un porno que non vendería, vale? Entón, o que hai que pensar é que toda esta rapazada, xa non falo de persoas adultas que nos danan tamén, non? Pero toda esta rapazada que está aos 8 anos lles dan o móvil, vale? E entón teñen o móvil no peto. É habitual, e iso fixemos todos, buscar teta, pene, culo nos dicionarios, facíamos antes, non? Agora o fan en Google. Que lles dá Google? Lles dá porno. Pero dá igual que poñan teta, culo ou pene, ou que pongan... Porque o porno lles entra, aínda que non o busquen, aínda que non metan conceptos de sexualidade, porque tú pones asiática e ya te salta tamén, vale? Ou pones gorda, ou pones, sabes, cualquier cosa, lo máis peregrino te vai levar ao porno. E entón que pasa? Que temos a rapazas, a nenos, e algunha nena tamén, moi pequenos, vendo, contemplando esas imaxes e que non entenden nada, que ninguén lles explica nada, que se quedan absolutamente noqueados, non? E logo empeza a pasar, bueno, pois cando consiguen, empezan a falar, moitas veces empezan a falar entre eles, biches isto, tal, e xa... digamos que empeza a ser o rollo do grupo. E que pasa? Como en todos os grupos sempre hai algún máis espabilado que dice bueno, eu todas as noites na casa, no teléfono, tal. Bueno, entón, quero dicir con isto que aí, e é moi típico de infancia e adolescencia, el dar por feito que saben, que entenden, que deso coñecen e nunca mostrar ignorancia, ¿no? Eso nada, para nada, ¿no? Exacto. E me parece moi interesante unha das cousas que ti defendes aquí, e é que a importancia que ten o grupo a hora de xa non solamente de ser quen quere ser, que moitas veces o grupo axuda, pero neste tema no que estamos falando, o grupo é nefasto, porque o grupo é a censura, o grupo é o control, verdad? O grupo, neste sentido, ti imagínate, porque estamos pensando que todos os rapaces e todas as rapazas son iguais, pero as diferencias son enormes entre uns e outros. E hai moitos rapaces que son sensibles, que son delicados, que non lles gusta xogar ao fútbol, ou que lles gusta ler, ou que teñen gafas, ou que son gorditos. Bueno, pois todo isto de ser diferente e ser diferente do grupo bueno, ese é outro problema colateral, que é todo o problema do acoso, do bullying, do ninguneo, da burla, da ridiculización. Entón, que lles pasa a nenos e nenas? Que queren ser como todos, queren pasar desapercibidos, queren que non os sinalen, que non os marquen para poder estar tranquilos, porque é moi angustiante a esas edades
nas que realmente están moi sós, ainda que non nos lo parezca, están moi sós e moi soas, el sentirse sinalados, ¿no? E sobre todo cuestionados, porque por exemplo, dando aulas de filosofía, vos vou poñer un detalle, pero lles facía, tiña que traballar nun cuaderno, e ese cuaderno era o elemento de calificación, non lles facía exame. E entón, era curioso, porque ese cuaderno tiña que estar ben elaborado, ben escrito, ordenado, sistematizado, ¿no? Tal. Bueno, as rapazas teñen máis traballadas as disciplinas e o facían bastante ben, logo iban mellorando e tal, pero os rapaces eran super trapalleiros. Bueno, a medida que lles ibas dicindo, había rapaces que entraban e empezaban a facelo ben e tal, pero que cousa tan curiosa, decateime que lles daba vergoña cando eu lle decía a un rapaz en público que tiña un caderno moi ben presentado, moi ordenado, as ideas sistematizadas, lles daba vergoña. Por qué? Porque eso non mola, eso non é masculino, e eles queren ser homes como está mandado, e ese mandato é o mandato da masculinidade que lle chamamos hexemónica, que é esa forma de ser home macho, ese home que morre antes, digamos, porque logo ten máis accidentes, porque fuma, porque ten conductas máis violentas, máis arriscadas, porque nunca pode ter medo, non? Ese home que, ese homiño que por integrarse, porque o máis fastidiado é que o fan por integrarse, por entrar no grupo. E un tema que é moi interesante, que ti tamén comentas, é o tema de que o machismo non solamente mata, porque a esperanza de vida entre homes e mulleres sigue sendo 6 anos. O sea, é increíble este dato, se nos poñemos a pensar, non? E ten que ver con conductas. E ten que ver, efectivamente, con toda esa socialización de xénero que decimos, porque se a ti te educan en arriscar, en ir sempre dando moita caña, eso repercute na túa saúde. E repercute tamén cando te encontras mal, porque se te encontras mal non podes pedir axuda, non podes ir ao médico, non podes demandar, porque iso é unha mostra de debilidade. Entón, digamos que aquí hai moitas cousas que se entrelazan, non? E me parece moi interesante sinalar, por se non o tiñades claro, como o fracaso sexual tamén, pero o fracaso escolar é un problema tamén de machismo. É un problema de entender a masculinidade dende esa hexemonía, porque lo que mola é ser malote, non mola hacer bien la libreta de filosofía. Y si la haces, sabes, te lo venían a decir después, no sabes, que no querían significarse. Tela, tela con estas cousas. Entón, que está pasando? Isto, creo que todos e todas aquí temos algún rapaz estudiando na escola ou no instituto ou tal, vemos o fracaso escolar. Pois o fracaso escolar está moi marcado pola socialización de xénero. E tamén, dentro desto que lle di Pepe, de que poden ser moito máis felices se abrazan o feminismo, se abrazan ese mundo igualitario, ese mundo da empatía, do cuidado, do estar aí, eso nos pode dar xa non solamente unha sexualidade moito máis enriquecida, como el tamén apunta, sino incluso un triunfo na vida. Porque, vamos, o que decía el, as rapazas non queren para a súa relación sexual, ainda que ás veces o que din é unha cousa e o que queren é outra, ollo. Pero as rapazas o que queren é un tío, as rapazas heterosexuales, por suposto, non? O que queren é un tío ou un amigo ou un compañeiro que sea riquiño, que sea normal, e que non sea un bruto. Eso xa como empezan de pequenas, non? Que o ves nos coles que están fartas do bruto, non? E o bruto logo está sempre dando a lata nos coles, nos institutos.
meténdolle esa zancadilla, pero ás veces con bromas, con chistes absolutamente parvos, así, ¿no? Que dis, mira ti que maneira de ser home, que absurdo, ¿no? Porque iso a donde te leva e a donde nos leva, ¿no? Un pouco sin sentido. Entón, de alguna maneira, vamos a centrar, se entramos na sexualidade e nunhas relacións sexuais, bueno, como educadores, nos interesa, xa non solamente como profes, ¿no? Sino tamén como familiares ou como axentes sociais que somos todos, nos interesa que as relacións sean canto mellor, canto máis sanas, canto máis satisfactorias. Entón, eso hai que promoverlo. E eu o que che quería preguntar era, podemos entender ou podemos soñar con relacións mellores, con relacións máis que nos satisfagan máis, que nos leven a un estar mellor? Podemos chegar a pensar ese tipo de relacións escapándonos do mundo igualitario, do mundo dos valores do feminismo? No, é imposible. Eso sería imposible. Non o contemplo, non? Porque chámese como se chame, decir, a sexualidade é unha cuestión de, como mínimo, das persoas, a sexualidade individual. El poliamor. Claro, individual. Claro, toda a parte do sexo, non? Eso é moi importante cando un neno pequeno, unha nena, pois, se toca ou se coñece o seu corpo, pois, non censurado, non? Non hai que empezar por aí, non? Un mundo tal vez máis hedonista, máis placentero, pero é imposible pensar unha sexualidade placentera se non é cosexualidade. É dicir, o que ti aprendes no porno é unha sexualidade xerárquica, non? Onde, vou falar así un pouco bruto, onde, pero lo habla ella, Rosa Cobo, en este libro de pornografía, entonces se fala ella, podo falar. Perdón, eso non sale por el micrófono. No, perdón, decía, espera, a ver, pois eu estou cerca, non sei, casi así ahora. Entón, pois, decía que, claro, cando un neno se forma en pornografía que tende moi fácil acceso, que os cambios na pornografía con respecto á pornografía anterior, pois, bueno, pois, unha das cousas é que era tirada che vergoña de unha película dun sex shop, bueno, sex shop nunca fun, pero bueno, pero si nun videoclub. Un videoclub, lembro a primeira vez que vimos unha película sendo estudiantes, é que fomos 10 veces. Fomos 10 veces hasta que conseguimos collera. Quer dizer, eso, esa cousa que tú sentías a curiosidade de saber, de ver eso, non? Era difícil de acceso. A día de hoxe, pois, bueno, a pornografía é dun acceso tan sinxelo que, bueno, que está provocando un modelo que un modelo de sumisión, de dominio, de xerarquía, donde hai, aos nenos sempre lle pregunto nas películas porno, non? É dicir, que me describan a última película porno, non? A última, outro día entón te dixeron películas, e dixo, non, vemos vídeos, e claro, que viejo soy, para dime, non? Os conceptos. Claro, 48 horas pasou, e dixen, perdón, vídeos, non? Entón, pois, non é un sexo igualitario. Entón, preguntolle, cal é o rol da muller, cal é o rol do home, non? Entón, hai que describir isto hai que falar. Entón, decía un porno donde la polla, vou dicir así, el pene, vou dicir, se usa como un arma. É un arma. É dicir, a unos niños le enseñamos que el pene é un arma para someter, para hacer daño. Incluso le enseñamos que cuando ella dice que no, en el fondo quiere decir que sí, porque al poco tiempo de decir que no, empieza a gozar. Es muy peligroso. Es decir, non é unha broma. Entonces, claro, insisto un momento aí, é que eso que non se nos pase, porque logo igual nos esquecemos, a mensaxe da pornografía, fixarvos o perigoso que é, que a mensaxe que dá é, aínda que diga que non, realmente quere, ti insiste, porque ao final verás como quere e como disfruta. O sea, porque no modelo pornográfico ela pode resistirse, pero logo jadea e incluso
finxe un orgasmo, claro, son actrices, pero eso se interioriza no imaginario sexual masculino, ¿no? O sea, están dándolle azos para agredir, para acosar, para violar. Potencia uns mitos xa existentes. Que fai o porno non inventa nada novo. Claro. Potencia o que xa existía. A sexualidade heteropatriarcal. Non xenero. O feminismo, incluso moitas veces, analiza o matrimonio como unha forma de, a veces, de violación legalizada, non? Entón, claro, os nenos, cando ven estas películas, entenden como algo normal, naturaliza a falta de consentimento. Incluso reafirma unha idea, que espero que ti e eu traballamos moitas veces na filosofía, de que as conductas non son biolóxicas. Entón, para mí isto é moi importante, porque a lei de sí é sí, con todo o debate que se está dando, non? E ten que ver con isto. Os seres humanos non somos biología. Cuidado co que estou dicindo, xa sei que isto é por un debate. Somos cultura, e tamén no sexo. Temos todo aprendido. E gracias a eso temos unha sexualidade, podemos ter unha sexualidade moi sana, moi placentera, porque somos cultura e porque somos capaces de controlar o desexo. Non? E nas películas porno, obviamente, son películas feitas por guionistas que non pasaron a eso casi. Son datos que hai que estamos vendo, cuidado con isto que estou dicindo. É unha forma exagerada de dicir, pero é xente, sobre todo en Los Ángeles, en Torino, se fai o porno, é xente dun nivel cultural extremadamente baixo. Non quero ser clasista con isto. Sei que o que estou dicindo pode interpretarse mal, pero é moi difícil facer algo con a calidade cando tú non tes ferramentas para ver o valor da igualdade, o valor da cosexualidade. Por iso a resposta está clara, é imposible. Entón, aos nenos, é moi importante traballar a idea de que, porque no porno reforzase a idea de que eu como tío, cando empezo unha relación sexual, o meu desexo é irrefrenable. Isto hai moitos homens que pensan, amigos meus, non hai que ir moi lejos, non? E que incluso se defende, incluso algún profesor de filosofía, defende que a sexualidade da muller e do home é distinta porque biolóxicamente somos distintos. É mentira, é falso. A los dos nos gusta el sexo. O que nos gusta é o sexo que queremos cada un de nós. Entón, ainda que vos parezca que non, os nenos hai que facerlle cousas deste tipo. Tirei uns obradoiros, conto sobre unha anécdota, incluso chego a falar do sexo anal, porque é un mito. Podemos ver os mitos que temos aquí, iso está aquí, teño todo escrito aquí, pero un dos mitos é ese. Entón, os nenos teñen todos, con 15 anos que empezo a traballar eu, non, estes temas. A maior parte deles non tiveron interrelacións sexuais, en esa idade. Pasando que se di que empezando pronto, non, relacións sexuais con outra persoa, a maioría non, e notas, por as preguntas que me fan. Vamos, se queres reírnos un pouco, porque unhas preguntas pobrillos que me dan pena. As dúas que me fan, non? Vamos a asustar cando problema isto, dentro de un rato. Pero despois, vamos a dir que non hai que esperar. E a esperanza está no feminismo, a esperanza está na educación sexual, a esperanza está en que as nais e pais se poñan a educar aos seus fillos, a que vayan a formación, e que aí está un pouco o camiño, e que sepan como educar aos nenos. Contovos así, isto como... Aquí eu coñecedes a Carmen Ruiz Repullo, supoño, non? Eu coincido moitas veces con ela, bueno, varias veces, e unha vez contou unha anécdota que sempre me fixo así. Entón, son cosas que fui incorporando nos meus obradoiros e que funcionan. Entón, cando chegamos a este tema, porque sabes a que niveles falamos, están tranquilos, encantados, no obradoiro, imaginarios, falando desto. Entón, digo, bueno, vamos a ver, sexo. Eu non estou contra o sexo anal, eu non contra, como que falo, ilegal na vida. Non, sempre cando estos que busquen libros, un curso para saber as cousas como se fan, non me preocupa. Entonces, Carmen contaba aquela vez que nun obradoiro había unha parella, un matrimonio, que se daba moi ben, e entonces
él levaba tempo co mito que temos todos os tíos. No, curiosamente os tíos que logo somos homófobos. No, é algo curioso. É algo curioso. E a muller cansada da existencia abusiva que se pode dar no matrimonio, pois dixenlle sí, venga. Entonces, esta noche. Entón, muller, isto fago incluso non saca un alumno comigo, eu fago o papel de muller, porque non se sinta mal, son muller, fago moito teatro, non? Para que tamén que o pasen ben. E entón, pois digo, chegou a cama, estaba na cama, se tapada, entón, cando chegou, era destápase, e tiña un arnés, un pene así. El fixo así, pero non íbamos a empezar hoy. Dixe, sí, pero empiezas tú mañana yo. Acabaron pasamos ya ganas. Entonces, es algo para un neno tan visible. Es algo intuitivo. Es decir, intuitivo que el sexo es muy bonito, pero tiene que ser consentido, tiene que ser querido, y tiene que ser fun. Entonces, pues, en ese sentido, o feminismo ou a deconstrucción, se aquí vos coño os mitos, o feminismo traballa todos os mitos, non? Logo, se queres, leemos todos. Os nenos teñen todos os mitos que hai que ter, todos están aquí, ou non saber do infarto, non? Leo yo moitas veces os pais, asústense, pero non vos asustedes, decíades fillos, non vos asustedes que é para asustarse, para traballar, pero estes nenos, a maioría, van ser vos. Pero é certo que hai unha porcentaxe que pode facer moito dano. E sobre todo que se fan a eles mesmos. Eles teñen un medo atroz a primeira relación sexual. Están asustadísimos. A pesar de todo que diga aquí, teñen un medo atroz, un medo a la vergüenza, a non cumplir, a non dar la talla, a non tenerla como los cánones mandan. Preguntaronme, hai 2 semanas, Pepe, unha das preguntas que deixei fazer, para que vos riades un segundillo e ahora pasamos a seguinte pregunta, si queres. Pepe, ¿cuánto tiene que medir para hacerla avanzar? Se fue una pregunta, entonces me da la vuelta para atrás, porque pobriño, deme ganas de abrazarlo. Porque para vos, deme sí, porque realmente son víctimas. Estes nenos son víctimas, temos que tratarlos como víctimas da pornoadicción. E a culpa en gravidade nosa, que lle metimos o móvil na mano. Deixemos de culpabilizarlos e atendamos, como digamos, atendamos el deseo masculino. Cambiemos, eso un pouco idea. Sí, y fíxate, si decimos que eles están asustados, asustadísimos, porque ademais de ese medo ao tamaño, que é un medo, digamos, típico, ¿no?, da masculinidade, tamén agora o medo que se suma, porque están vendo a cantidade de casos que hai en rapaces moi novos, é o problema de disfunción eréctil. Entón, aí están asustados, porque realmente que pasa? Que é tal o grado de excitación que consiguen con esa pornografía agresiva, cada vez necesitan, é como unha droga, cada vez necesitan máis estimulación, e esa estimulación cada vez é con un grado maior de violencia. Entón, que pasa? Que logo, cando, como están mazándose, como les digo eu, sempre con esa pornografía, cando logo teñen un encontro real con unha persona e queren ter unha relación sexual, que pasa? Que, o sea, están perdidos. Están perdidos, por qué? Porque a persona quere un feedback, a persona quere ser recoñecida, hai que falar, hai que espirse, ¿no? E a incomodidade é brutal. E logo, aparte dos medos que xa levamos todo o mundo cando vamos a estas cousas, si a maiores tes un referente de un pollómetro, de un tío que está horas erecto, claro, ese rapaz queda loco. E sin dalle poñemos un plus, porque aquí, se facemos educación sexual, hai que traballar tamén outras cousas, porque eu ainda hoxe, leendo os datos da disfunción eréctil, es que os propios profesionais como falan? Falaban de que non poden tener relaciones sexuales porque non hai erección. Pero ¿qué es eso? ¿Qué es eso de tener relaciones sexuales?
dígame que non pode tener un coito anal ou vaginal ou vocal, vale? Pero non me diga relaciones sexuales, porque se entendemos sexualidade por coitos, mal vamos. Temos que empezar a desaprender moitas das cousas que nos foron metendo e que están aquí, efectivamente que están aí, pero hai que desmontalo, hai que deconstruílo, non? Como decimos. Entón, pensar que as relacións son moito máis que el mete-saca. No momento en que falas así nun aula, xa quedan un pouco trastornados, porque claro, o sea, el mete-saca para las rapazas es un horror. ¿Por qué? Porque eso non lles satisface, porque se meten al mete-saca, porque é o que viron no porno, pero elas están sin lubricar, elas están sin desexar, elas están mortas de medo de que lle metas eso por aí, vale? E, polo tanto, non disfrutan. Entón, temos, elas non disfrutan, e eles están aterrorizados con todo o que se pode pensar deles. O sea, estamos vivindo un mundo absurdo, un mundo absurdo e un mundo no que sufre todo Dios, vale? E logo elas xa sabemos que encima apandan con outras consecuencias bastante nefastas, non? Porque logo hai, pois eso, desgarros, vaginitis, en fin, aquí hai profesionales que podían falar, non? Pero as rapazas teñen moitísimos problemas tamén na súa vivencia da sexualidade. Pero por qué? Porque ese modelo a elas non lles complace, non lles dá nada. Entón, os medos dos rapaces e sin esquecer os das rapazas. Eu só completando, chegando a experiencia concreta, unha das cousas que facemos a veces no bachillerato, que estes valores fanse en calquer lugar, en calquer idade, se facer incluso en infantil e primaria, están empezando a facer. Eu do meu material estamos traballando con a escola galega para que o fagan desde etapas máis temperas. Pero no bachillerato, que xa aí sí, xa hai unha porcentaxe moi alta de nenos e nenas que xa tiveron relacións sexuales, facemos un test, a veces, de sexualidade, e hai unha pregunta que é moi reveladora do que está pasando. Aos homens preguntámoslle, casi son as mesmas preguntas, pero algunhas son adaptadas, obviamente. Os homens preguntaselle, crees que algunha vez tiveches unha relación sexual donde a outra persoa non lle apetecía facer o que estaba facendo? A resposta dos homens é 90 e pico, 99, casi 100%, non. Esa mesma pregunta facemos nas mulleres, algunha vez, adaptada obviamente, sentiches que facías algo sin ganas, sin querer facelo, que te sentiches obligadas por insistencia abusiva, ben porque pensabas que tienes que fazer, ben porque luchas no porno, ben porque te convencen de que todas que non me quieres, ou cualquier cousa dese tipo. Casi un 40-45% sí. Isto, así, na Universidade da Coruña o ano pasado, os anos, fixen esa pregunta así que nunca fixera en vivo, así como a vos aquí, fixen así, coruxo de facela, e varias nenas de 21 anos dixeron sí. Outros dixeron non. Dices, hai esperanza, pero hai nenas que xa con 20 e pico anos xa empezan a ter relacións sexuais ou antes non consentidas. E, entón, claro, a un neno que volvou a ver, cando fago todas estas preguntas, cando collo todo isto, onde empeza, a primeira pregunta que lle fago é, cando falamos de sexo, a primeira pregunta que lle fago é a diferencia entre as mulleres afectivas e as mulleres, vamos a chamar, que ti entendes que son outra parella. Que ti entendes que son... Non te escoitas. Sí, a primeira pregunta que lle fago é, porque é moi importante, eu quero que non se separe o sexo do afecto. Ese é un obxectivo. E eles separan. Eles enseguida che din que unha cosa é follar e outra hacer la amor. Esa cosa que eu nunca comprendi. E entón, a eles, o que lle intento facer é que asocien as súas mulleres afectivas, esta é unha parte que sempre digo, máis, aboas, tías, irmás, non?
e das mulleres que son amigas e das mulleres que entendemos que sentimos desexo por elas, non? E poñen unha serie de palabras para que se escollan, asocien, co objetivo ese, de que cheguen ao afecto. Entón, cando analizamos as películas porno, pregúntolle, cantas veces vedes a cara dos tíos? Moitas menos. Cantas veces vedes planos de penes, ou de introducción ao pene, non? En un dos buratos da muller. Isto hai que dicirlo así. Cantas veces nunha película porno viches unha caricia? Cantas veces nunha película porno viches dar beijos? Afecto. Entón, isto ven despois de preguntarlle por os que pai o afecto a isto. Xa, non depende de 5 ou 6 horas. Outras cousas non se traballan así, non é chamo e produto isto, levamos moitas horas xuntos, falando de cousas íntimas. Eu tamén lle conto cousas íntimas mías, se non os gano. Como eu tamén fixen cousas que non me gustaron. Claro, porque non recoñeces que estás aí, ¿no? Que tú ves deste mismo lugar, entonces non eres creíble, ¿no? Tens que ir a lugares complicados, que non che gustan, ¿no? E entón, bueno, pues, a partir de aí, cando lle preguntas isto, eles enseguida recoñecen que aí hai algo, que lles falla algo, e dos cousillas. E hai que dicirles cousas como tixa anunciadas. El pene non é necesario para follar. Claro, estou dicindo a un neno, con 15 anos, liberándonos do pene. Ese que me pintades nos que teño que andar borrado, no baño, que sempre está erecto. Digo, eu algún tempo tengo pene erecto, non? Pero non sempre o pintamos erecto, temos unha paranoia. E claro, esa paranoia que nos traballa o porno, que nos leva aí, nos vai con unha carga, con unha mochila sexual ás primeiras relacións que nos agobia. E nunca falamos disto, porque sempre falamos de que somos uns campeóns. Porque, como decías, tío, Machinazzi, que lle chamou el gran hermano, el otro que te obliga a ser, que te vigila tu masculinidad, ese outro tamén che vigila a forma da sexualidade. E tens que contar o que faz. Non tens que presumir as conquistas. E tens que facer o que se che espera de ti. Entonces, remato. Hai que dicirle cousas como as nenas. Eles tan importante a man, ou a tua lingua como o teu pene, ou máis. Primeiro, te quitas na carga. Segundo, eso que me decides aquí, que quero que ella goce, algunos dicen eso, pues ese es el camino, e te relajas. E non te van dar gatillazos. Como nos dan a moitos hombres, moitas veces, e nunca contamos. Claro, eso es antiviril, ¿no? E logo o segundo, e é moi importante, xa o afecto. Esa idea de que les separan, señoras e señores, homes, nunca hai que separar o sexo do afecto. Tú te podes imaginar que conoces a unha chica, unha noite, que estás tendo a pasión da tua vida, que é puro sexo, pero nunca pode faltar el afecto e el respeto. Pode non saber el nombre. Estas cosas que parecen moi obvias, que dices, joder, que obvio é isto, non se lle di aos nenos. Por que tedes que queren que volva? Non porque eu fago moi ben, é porque nunca lle falo. É que nunca lle falo, te queren falar destas cousas. E o que se consigue non sei. Non teño avaliación, teño avaliación que me fan de min. Pero a avaliación a medio plazo non teño, porque non teño recursos tampouco. Isto teria que ser a administración que fixera isto desde outra óptica investigando. Estudios como este que logo os conto que hai sobre este tema. Entón, estas dúas cousas. O sea, liberar os nenos de que teñen que ser plusmarquistas mundiais da elección eterna, que é o que nos propón o porno, no? Liberalos disso e logo camiñalos cara ao afecto, porque eles tamén o queren. O que pasa é que non lles deixan nin entorno, nin porno, nin, atención, teñen ferramentas. Os homes disidentes, como te dicías, os nenos que son distintos, que os hai, os nenos xa non digo os gays, os nenos que xa están moito máis martirizados, pero os nenos distintos non teñen espazo de seguridade para estar. Os homens disidentes non teñen espazo, igual que a muller non tiñas ese espazo no mundo patriarcado, e tens que ganalo. Eses nenos non teñen referentes nos profesores, nin nos pais, para sentirse cómodos en así. E iso é unha
tarefa das familias, pero sobre todo dos docentes. É moi importante que os homens, cando te dís que ando por Galicia, eu non quero andar por Galicia. E cando facer un obradoiro, non quero facer un obradoiro. Eu diréis, por qué? Porque ten que ser o profesor o referente, que está no centro todo o ano. Eu vou unha gotiña, vamos pensar, rir, pasamos ben. Pero teño que dicir a homens, e aquí como vedes, a maioría son mulleres, non hai homens. Despois, hai bastantes homens. no, sí, pero non son tanta bronca, non faltaría. O cura botaría bronca do que non paga a misa, que va, non, pero non. Eu refiro a que é moi importante que este discurso cale nos homens, tamén nas mulleres, porque hai outros elementos que non me dá tempo de falar para educar aos nenos. Pero temos que salvar os malotes e temos que apoderar os nenos distintos. E na sexualidade é o camiño. É onde os podemos dar. Eu creo que é un lugar esencial, porque quere de afecto. Os nenos choran cando falan do seu pai. Os nenos malotes, o 90% demostro que foi un xefe de estudios, tiña un pai mínimamente maltratado. Ou polo menos non afecto. E aí... O ausente. O ausente. Sí, claro. Nada, que me estaba lembrando cando falábamos do afecto agora, que nun taller con Sandra, nos anos 90, ali no instituto, chegamos ao concepto de afecto e lles decíamos o importante na sexualidade é o afecto, pero non é estar enamorada, non é que te queira moito, non, simplemente afecto, en el sentido de que a mí me afecta lo que a ti te pase. E eu teño que sentir que o que a min me pase a ti te afecta, a ti te importa. Entón, no momento en que meten isto dentro, ti todos os medos, as angustias, os temores, as inseguridades, como se enfrontan? Si eu xa sei que esa persona lle importa, lle afecta, xa vou de outra maneira. Entón, ás veces o camiño de solución aos problemas son cousas tan básicas como isto. O sea, métete o afecto, vale, aquí, sabes? Para que ti teñas claro que ti non vas ter unha relación, ti podes escoller con quen ter a relación. É moi importante iso. E ti vas a escoller o que queres ter nesa relación. Pero fíxate, se ti tes como prioridade ese afecto, como cambia o conto? E ter a valentía, porque esta é outra, non? De poder dicilo no teu grupo de iguais, poder falar disto, porque como lles costa falar de afecto entre o grupo de iguais a eles. Sí, tómalo, eso, perdón, non estou mal. Tómalo muchas veces de coño. O afecto, tómalo como se fose... No, un blandito. Yo non quero, no, pero a veces incluso... No, ao revés, hai unha parte ahora que como hai unha moda, entre comillas, para eles. Entonces, sí, que nosotros creemos, yo esto lo abrazo, yo esto lo toco, así, pero é unha forma futbolera. Claro, onde está permitido que un home abrace a outro? Un fútbol, e de que forma? Pois, física, non. Os homens temos prohibido o corpo, pero eso sí é outro debate. Os homens heterosexuais temos prohibido o corpo. Dúas tías, os tenéis unha desgracia, un problema, e podedes dos outros ben xuntos. E dar dos homens heterosexuais non cuantos ben xuntos abrazados. Non sabemos os tíos, eso sería imposible. Igual que ao meu pai lle foi imposible querernos millón, era malo ao meu pai, non. O meu pai non podía levarnos ao parque, o meu pai non podía rezarnos en público, o meu pai non podía darnos os biberós, o meu pai non podía cambiarnos, o meu pai non sabía dar ese efecto. Aproveito isto para que nos contes que outra das cousas que desenvolves ti, a importancia do modelo de pai. Claro, eso sí, pero... Eso é moi importante. É moi importante, pero para acabar con... Porque, como, bueno, nos levaría moi importante, bueno, aquí podo ler, agora non me dá tempo, porque aquí está preguntado en isto como é o teu pai, non? Además do sexo, pero bueno, traía por o tema de sexo. E entón, pois, esa forma de ser é unha máscara. Sabedes que hai ese documental, a máscara na cabita, dos periodistas, é un documental moi interesante, que eu sempre levo a veces nas charlas para os nenos, para que coñeza a xente. Está en YouTube. Está en YouTube, La máscara en la cabitas. Un documental boísimo sobre a formación da masculinidade en Norteamérica, sobre todo no deporte. E, entón, bueno, a máscara, que pomos todos, eu pongo a máscara, cando morro a miña mãe, eu choraba constantemente.
Onde choraba o coche, cando me iba a Muros, onde choraba, e chegaba a Muros e puña máscara de jefe de estudios. Claro, pero agora non te sufría, como vos sufriré. Eu non sei que é unha máscara, porque a poñemos todos os tíos constantemente. Entón, os nenos, con ese xogo, poñen un pouco esa máscara. E permítese ese xogo. A partir de aí xa non. É un ratillo. E ese mostra o afecto. Un afecto real entre homes está censurado. Ese cuidado que un home cuida a outro está censurado. Tedes moitas películas para isto. Tedes dúas películas que vos aconsello sobre este tema. Nos vamos un poquinho. Unha que chamase Close, como Close, como pechado en inglés, pero sin o D, preciosa. Un conto precioso. E outra película que acaba de sair tamén, xaponesa, Monstro. Un monstro. Precioso. Ven sobre a relación de dous nenos. Son relación de dous nenos nesa idade donde ser home é outra cosa, non é o que eles están. Porque están prohibidos os afectos, prohibidas as emocións, prohibido o cariño e iso. Con respecto ao que dicías tamén, e isto dos afectos, porque me interesa, que se me vai un poquinho de tema, eu nunca expulso a ningún alumno da clase. Teño 7 malotes en cuarto de eso, que se vedes as miradas que me mandan, nunca as expulso. Deixei de facer expulsións a estudiantes. E ten que ver coa masculinidade. Ten que ver co meu proceso personal, individual e profesional. Entón, levei iso a miña profesión. Non expulso nunca, podes preguntar, e podes ir a miña clase, que aí disciplina. Afecto. Igual que en el sexo, me quero meter aos nenos. Os nenos necesitan afecto. Fábolle de redaccións de como se sinten e despois chaman o seu comportamento. E entón, cando se sinten mal ou fan algo mal, porque non vai a pensar que non se me portan mal, a veces se levantan ou falan ou tal, e iso, ou acabar a clase, falo con eles. E falo con eles de la óptica da masculinidade. A onde che levas a tua sociedade? Explico. E sempre digo unha palabra, eu quero tener. Esa palabra é importantísima. Tamén é facía como xefe de estudios e compañeros, cando me viñan ao despacho. E desmontalos, os tíos desmontalos. Cando veñen a enfrentarte, porque eu sei que enfrentarse ao tío, desmontalos da palabra que hai por diante. E dixas, que alguén pode pensar, pero eres un hipócrita porque non o queres. Non, non é que non o quixete, quero tener como persona, como ser humano, é dicir, porque estamos en este conflito. Se acaba o conflito. E cos nenos xuramos que se acaba o conflito. Pode haber excepcións. E logo, obviamente, isto hai que chamar aos pais. Tu dicías agora pai, e paso a contestar a pregunta. O pai é esencial. Se nos conto anécdotas, estaría toda a tarde aquí, pero hai anécdotas de pais, de nenos que cando lle preguntas polo pai se derrumba. Por máis mal do instituto, como lle preguntes polo pai, eu digo aquí rapidamente, así rápido, non? Unha das preguntas que lle fago, abrázate a miúdo, este xa nin contesta. É afectivo sí, leva ao médico sí, dixe que debe ser valente, berra con eses membros da familia, non, só se se molesta. Cousas deste tipo. Logo volveu do sexo, pero logo para que xa se preguntadas polo pai. Castiga ás veces. Fai xestos con cariño público a súa parella, ás veces. Enfádase con outros membros da familia, ás veces. Berra moito, abraza de amigo de vez en cando, mostrador, por ser da alimentación, sempre se enfada con outros membros da familia. É violento, isto son curiosos, isto daba para analizar se eu tivera tempo e capacidade. Dice que é efectivo e dice que é violento. Insulta cando se enfada, moitos non poñen os insultos, pero outro día puxeronme payaso de mierda, negro a un negro. Berra moito, pode chegar a pegar. Isto é antes da ayer. Isto son os padres. Como un neno vai ter a capacidade cognitiva de aprender filosofía, lengua, historia, cualquier cousa, se na súa casa a mañá desayuna con merda? Os malotes, non aproveito. Cando ven esta parte, que é o principio de todo caso, eu digo-vos, podo dicirle no instituto que non os coñece, que non son os que teñen partes. Que as miradas, cando cae a mirada. Que teñen partes. Que teñen partes, partes de comportamento. Perdón, que teñen parte de comportamento e teñen alguna corrección.
Eu sei que non somos coa ollada. Que hai ollada? Alguna vez chora, como dicía, cando era xefe de estudios, os choran, que realmente están desvalidos. Alguns, cando lle pregunto que cambiaría do teu pai, chegaron a decir que deixe de vir borracho, que me faga cea. Hai pais que levaron os nenos a prostitutas. Esta parte negativa que estou dicindo, sí. Sí. Aí conto cousas, como se iba a prostitutas na miña época. Claro, e era fácil, como había membros da familia que os levaban para iniciarse no sexo. Comigo quixeron facer, non é? Isto é outro tema que non se fala. Os homens. Hai pouco que un home de Compostela, un home moi reconhecido no ámbito público, justificoume como amigos del, non sei se iban á prostitución, porque, bueno, era máis unha compañía. Este discurso está dentro da esquerda, que é o que máis me preocupa. Os outros sí sei que non son, pero na esquerda sí me preocupa, non? Entón, isto, abordalo, de feito, cando fago o obradoiro, eu, unha das cousas que creo que vos interesa máis, pregunto a relación entre piropo, prostitución e pornografía. Cal é a relación? Entón, eu conto que eu, cando sou de Berín, do sur do Ourense, que vivo en Compostela, son picheneiro de máis 40 anos, pero, bueno, sigo tendo un corazón ali en Berín. Entón, pois, cando eu vou a Chaves, a Portugal, tomar un café, hai unha serie de luces de neón, que les digo así, se ríen, ou cando estou pola zona de Padrón, digo, se vamos de Padrón a Santiago, esas luces de neón, a mí están me invitando a algo. Están me invitando, están me dando unha mensaxe, igual que me dá o piropo, igual que me dá a pornografía. Teño dereito ao corpo dunha muller. Eu nunca pensaba eso, pero sí me está dando. Pero por que non podes a xente negra aí, ou inmigrantes, nunhas casas onde nos vamos e os compramos durante un tempo? Seguramente dirías, non. En cambio, como son mulleres, nunca nos cuestionamos eso. Eu mesmo non o cuestionaba. E a hoxe sí que cuestiono. É unha forma de esclavitude. Non sei como chamar de outro xeito. E como dicían Melia Tiganos, e cando te vengan con el disco, Melia Tiganos que foi puta, non sabedes, non? Cando te venga un putero, chama así, un surpo, os términos de Melia Tiganos. Cuando te venga uno y te diga, claro, es que hay un grupo de mujeres que les gusta, que incluso ganan mucho más dinero. Muy bien, que sigan. Me encanta vuestra respuesta, que sigan, ese no es el problema. El problema es que la gran mayoría no es lo que está pasando ahí. Es una cuestión de necesidad, ¿no? Entonces, os rapaces, é moi importante explicarlle isto, e logo, no obradoiro, lembrades que, claro, que non me vou explicar todo, que parte do tema das mulleres afectivas, e digo, que home queres para a tua mãe? Hai que dicir isto. Que home queres para o teu fillo? Que amigo queres? O que lle diga que beba como un loco? O que lle diga que fume e se drogue como un loco? O que lle diga dalle unhas hostias que te chamou tal, que te faltou o respeto e que solucione os problemas con violencia? Que queres? Un padre valiente e que te parezca amor? Un padre un poquito cobarde e que vuelva a casa de noche? ¿Sí? Que relacións queres para ti e para os teus? E a partir de ahora digo, tú non eres responsable do machismo, pero despois deste modelo eres responsable da tua actitude. El modelo que tú traslades aí le va a afectar a tu hermano, a tu madre, a tu hija e os nenos de primeiro de eso que se hagan, porque van a verte en ti como un modelo. É moi importante que nos hagamos, porque é moi importante que os mestres, homes, varóns e se é posible heterosexuais, den este paso adiante e salgan de aí, que salgamos dese armario, desa máscara que é a masculinidade tóxica. E non é tan difícil, porque temos moito que gañar, e ao final, que volvendo ao sexo, digolle, nos coméis un rosco. Eso jodís. Non, o cambiad, o non, os vais comer un rosco. Entonces, a los hombres se nos enseña que lo importante es la cantidad, no la calidad del sexo. E eu xa os digo, non son nada, me da igual el poliamor, la fidelidad, me da igual las relaciones, me importa un bledo todo eso. O que me importa é que a xente sea feliz. E só se eres feliz si deixades de ver porno. Por lo menos este porno. Entón, agora, se queredes ao final, no que nos queda, podemos falar das solucións.
Pero sobre todo, deixeme só ler unhas cousas, porque creo que é revelado. Tiña ali unha foto no móvil, permíteme, porque creo que é o único interesante que eu falo, que é isto, que os escoitedes. Que se espera dun home nunha relación sexual? Isto levo 15 ou 20 anos fora. Que é o que máis te preocupa cando vayas ter unha relación sexual? Ser dominante, entre paréntesis, si ela quere. É que, perdade que me ría, porque de verdade, se os vedes, se son dignos se son víctimas. Durar mucho, tenerla grande, dejarse llevar por ella, ser respetuoso, creo que por na primeira vez aos 12, 13 anos. Rápidamente. Que o faga ben, sen a presión de que, claro, a ver como lo hago, que teña un bo tamaño, que dure bastante, que controlen varios temas, é dicir, que sepa sin saber, claro, non saben nada, entón, claro, saben o que vino, claro, que imponga, que tenga un buen ritmo constante, de verdad, hostia. Empecé a consumir a los 11, 12 años, estoy 48 horas, que tenga la polla grande, que sean dominadores, que duremos mucho, que le hagamos lo que le guste a ella. Bueno, y luego pone abajo, a los 11 empezó esto, a consumir sexo, consumir poco. Tenerla grande, ya ves que es un tópico, que sea el dominante, darle duro. Aquí pareo, rollo. Claro, hay que pararlo. Puedo reírme también, pero esto no se puede un reír. O sea, por allí, me río, siempre tal, aquí con vos, bueno, unas herramientas que puedes reírnos incluso de la desgracia, pero que hay que parar. ¿Qué significa? Claro, y hay que parar o Obradoiro como paro ahora. Antes non paría, este ano pasoume con eses malotes que vos dixen. Poñendo un exemplo, o tema sobre a verdade, sí, debe salir o tema. E onde leva o tema da masculinidade? Aí. Por iso é moi importante incorporalo todos os profesores e as profesoras. Entón, estaba explicando a verdade racional e irracional, a verdade científica e non científica. Ese é o primer tema que damos en cuarto de eso. E entón, puxe un exemplo dos preservativos. Como preservativos, desde o punto de vista científico, eliminan as enfermedades de transmisión sexual, e como un discurso religioso, non Vaticano, en contra do preservativo, ainda que tiñen accións en fábricas de preservativos, non o contaba. Pero bueno, esa é outra parte. E entón, o que me dixo este tío, la xa dixome, bueno, e tamén é bueno para evitar rozaduras. Rozaduras. Isto foi na clase de filosofía. Que me sirva a min como docente? Que me serviu isto como docente? Para a clase. Eu hai algúns anos non pararía a clase. Está guai aproveitar estas cousas. Claro, eu hai 10, 15, 20 anos, unha broma de machismos. Non lle dei importante que ten. Para a clase, e dixen, non che permito que digas eso. Igual que eu aquí non podo facer apoloxía do terrorismo, ti non podes facer apoloxía do maltrato a miña filla. Así lles pedei. Estás facendo eso. Estás facendo eso. Entón, pues, non che podo permitir. Eu vou explicar por qué. Bueno, eu non sei onde chega iso, pero penso que todos os demais chegan. E eu casi sempre nos obradoiros como a feita. É raro que eu faga isto. Pero vou incorporar para saber hai límites. E ese é un límite. Eu pude justificar os chistes aos 15, 16 anos ou 20 sexistas. Pude pensar nos feministas que pesadas. Claro que pude pensar. Hasta que me formei. Claro, porque la virtud se aprende. Lo decía Sócrates. La virtud se aprende. ¿No? Pues claro que un ten que aprender e como tío tens que aprender, sobre todo desaprender tamén, pero tens moito que aprender. Pero bueno, pues isto aquí parei, obviamente, que significaba darlle duro, e pues podéis imaginar, ¿no? Lo que significaba, que eso sí que non vou a reproducir. A veces cousas así, para unhas cuantas máis, para xa estar. Darlle duro é o que se chama pornovenganza, tamén, non? Claro, sí. É facerlle dedos, pon aquí, pegarlle as mulleres de forma sexual. Os cacha llevados. E logo si pon, non presionada. Acaba. No, que la tenga grande, que aguante mucho, tal. 10, 11 años, porno con 11 años, rendir na cama e facer que a outra persoa pase o ben. Facerlle cousas nas que disfrute, pero solamente cando se deixe. Se as hai moitas... E a pregunta que me facía é se hai moitas... Para que pexantes logo que me pregunte. A pregunta que me facía, que deixo facer unha pregunta a cada un, hai moitas posibilidades de que se pinche un condón.
11 años empezó. Por eso digo que la tenga grande, que aguante, que sepa llevar la situación, que toque a la mujer como quiere ella. A los 10 años empezó esto. A veces pode mentir, por iso de ser máis hombres, pero bueno, ainda que mintan, non é moito diferente. Non é moito diferente. Bueno, aguantar mucho, máis ou menos xa pues, todo o mismo. Pero bueno, 10, 11 anos, ¿no? Que tenga energía de este, ¿no? Que no se canse rápido, que lo dé todo, ¿no? Y luego la pregunta, está muy buena, me pregunta, ¿es como los vídeos porno? Claro. Esta pregunta é moi reveladora, esta nunca me seguida, ¿no? Entón, pois, bueno, así podía ser, vou parar xa, ¿no? Bueno, un pouco, vai un pouco na mesma línea. Claro, cando un lee isto, e saíron cousas moito máis duras, afogada, non sei, saíron cousas a veces moito máis duras, porque lo ven, claro, hai que lo ven. Entón, vamos a ver, eu cando digo non nos asustemos, estos non o van a suceder a deles, O problema é que van ter outras nenas que tampouco van saber que facer. Hai un chiste por aí que pon a miña compañeira, o título da charla suele ser sexo por placer e por complacer, porque por lo que é o que vería a min como tío, tú tienes que tener sexo por placer e a ti tu sexo para complacer. Eso é claro, resumen, dunha película porno. El mensaje que está diciendo es eso, ¿no? Igual que yo tengo derecho al cuerpo, son los dos mensajes. E claro, entonces eres que isto. Digo, vamos a ver. Eu claro que non son responsable, non son culpable do machismo. Claro que non son culpable das agresións sexuais, ni son un violador. Eso foi como empecé logo a ver, como dixo. Como tú xentes del feminismo. Como un violador, como malo, feministas son malas, son máis locas, non saben sentir culpables, así. Bien, entón digo, claro que vos non sois culpables disso. Pero escolla, é dicir, si ti xustificas a prostitución, si tú xustificas o peor, si tú xustificas certas relacións sexuais, as persoas que te poden estar escoitando, e seguramente ningún de vos que son digo así, ustedes son cara de bons niños, ou pois xa sei que non facer nada. Pero probablemente el tío que pasa al lado desa mujer afectiva na que hablas, de tu madre, de tu hermana, de cualquier persona, ese tío dice, yo también quiero tener derecho al sexo, y no tengo dinero. Y tengo también derecho al cuerpo de una mujer, porque ese no tiene en la cabeza. Entonces, esos pocos agresores, esos hombres que son agresores, tú estás tirando unha legitimación a tu actuación. Entonces, ser disidente, empezar a decir, para, empezar con grupos de WhatsApp a ser el basas. Para. Como lle dixo un día a un pai que me enviou un vídeo e dixo, Papá Noel, deja el regalo encima da cama, era unha toma e lo outro era unha cama. E la siguiente toma era unha tipa en bolas, el regalo. Una niña de 18 años. Este hombre tiene 2 hijas. Este hombre tiene 2 hijas. Cando eu dixen que puña as súas fillas en perigo, me estaba diciendo ao grupo de hombres de WhatsApp e a todos os que saben. Claro que ninguno del grupo de WhatsApp somos violadores. Ni le vamos a hacer daño a sus hijas, ya lo sé. Pero o discurso si lo es. E, ainda que sean uns pouquiños os que fagan, se eu non rompo ese círculo, non podremos cambiar o mundo. Por eso, educación sexual e logo os homens, os pais. Somos moi importantes en todo, na construcción dun neno que teña seguridade, dun neno que non pelexe, dun neno que sexa efectivo, na súa construcción cognitiva, no seu fracaso escolar ou no seu éxito escolar, os pais varóns somos un elemento esencial. Pero claro, hai que romper o círculo. É moi complicado romper o círculo. E eu les digo aos nenos, cando os vosos pais sean así, os que son violentos, que pegan, eso, falade cos pais. Igual que o meu pai o eduquei a dicirme quero te fillo, e durante 10 anos dixeme quero te fillo, e eu quero te pai. E foi sanador para nós. Non? Os nenos hai que darlle ferramentas para que falen cos pais. E cando non sean capaces, porque hai pais que son imposibles, pois aí está a tutora, a profesora, a xefa de estudios, a directora, a orientación, decirlle onde pode acudir. Porque non temos incorporado eso. E incluso a veces en centros, cando yo despois do obradoiro digo, mira, aquí tes un grupo de rapaces que non ten atención. Pero es esto. A veces teño medito que non. Que bueno, que son moi exagerados, que non me preocupo. Eu creo que sí hai que preocuparse. Repito, que a alegría dun optimista tal vez mal informado, pero optimista.
se nos vai botando o tempo encima e... No, eu non sei que quero preguntar. Sí, si queredes preguntar, a mí me gustaría, antes de rematar isto, que nos fixéramos unha pregunta e que seguramente ti nos contestas do que pasa nos teus obradoiros, non? Eu aos rapaces e os non tan rapaces lles pediría que xa un posicionamento un pouco de ética persoal, aquí os filósofos, non? O posicionamento ético é, bueno, temos diante, non? Un mundo, un feminismo, unhas loitas pola igualdade, está no debate todas as leis que se están sacando, os grandes avances nas legislaturas, etc., etc., non? Os grandes avances sociais e demais. Pero, sin embargo, vemos que moitos homes e moitos rapaces aínda non se posicionaron. O sea, e a mí o que me parece que é interesante é que nos fagamos a pregunta: como me coloco eu como home ante este fenómeno do feminismo, da igualdade, das relaciones empáticas, das relaciones respetuosas, da consideración das mulleres como unha igual, non? Que en definitiva do que estamos falando. E que esa sería a única maneira de entender a democracia. Sería como o pilar fundamental. Entón, como te colocas como home? Eres un saboteador? Estos de la machosfera? Eres un espectador? Estás aí na barrera, bueno, vendo o que está pasando, vendo os cambios? Eres un resistente? Resistes, te mosqueas, pones siempre, ai, es que el lenguaje sexista, ai, es que... Non, os dais cuenta que hai gente que está sempre poniendo atrancos a todo que son pequenos avances? Ou queres ser un protagonista deste cambio social, desta revolución que estamos vivindo neste momento tan importante na historia da humanidade? Queres ser un protagonista como somos nós, as que estamos aí dándolo todo en el lenguaje de estos chicos? Queres ser un aliado? O sea, onde te colocas? Eu creo que non o tes que decir, pero sí tes que pensar. En que lugar te pos? Porque o que nos está pasando é que a meirande parte dos homes, xente, digamos, maja que nos rodea e tal, son simples espectadores. Ou non? E me imagino que nas aulas igual, non? Sí, creo que incluso nas aulas peor, creo que hai unha repito, como digo que son espectadores despois de ter traballado con eles, porque de entrada nada, son resistentes. Claro, creo que incluso hai esa resistencia que é xeralizada, que hai nenos que non hai unha formación na casa, pero non son capaces, moi poucos son capaces de declararse feministas ali, non? Despois da madera luz, en que se cambia a visión do feminismo, certo que algúns son capaces de recoñecer, porque claro, unha enquisa así, en principio anónima, e iso. Onde se hai que situar os tiros? Está moi ben ir ao 8 de marzo, está moi ben ir ao 25 de novembro, está moi ben decir, como me din algúns, que eu xa colaboro na casa, digo, bueno, ben, o tema máis complicado. O tema máis complicado porque hai que facer unha labor de introspección, é unha labor de dicir de onde veño eu, como me construí e como saco isto de aquí, porque é unha cosa complicada, porque loitar contra Franco é fácil, porque o enemigo está fora, pero cando tienes parte del beneficio de unha ideología patriarcal, primeiro tens que baixar o pedestal, baixar os privilegios, tanto recoñezas, e logo intentar construirte. Como o camiño que eu sigo dicir é sempre que é todo o que tens que gañar. Todo o que podemos gañar si salimos dese modelo que se nos ensinou. Como pais, eu poño o exemplo como, claro, o que vos dicía moitas veces no individual, todo o que perdeu o meu pai, perdeu o afecto dos fillos con respecto a miña nai, sí? Claro, por qué? Porque ao final de quen é de mamá, de quen máis cuida. Entón, os cuidados nos devolven afecto, nos devolven saúde, nos devolven moitas cousas, que é importante que eles o teñan en conta. E logo, con respecto ao tema,
Eu creo que é un imperativo ético, tú dixeches moi ben, non? Eu creo que é un imperativo ético apostar pola igualdade en calquer campo. É un imperativo ético e é unha necesidade democrática. O sea, eu non creo que exista democracia mentre non haxa igualdade entre homens e mulleres. Eles sí que xo recoñecen. Moitos exemplos que eu lle poño, pois, nun ciclo formativo, empezo, bueno, non dá tempo de explicar, pero, por exemplo, nun ciclo formativo de electricidade, dígolles, vamos a ver, claro, hai igualdade, pois claro, sí, incluso non igualdade, desigualdade, que hasta aí, políticas que din que se colles a unha muller electricista, hasta che reducen as cotizacións social, pero que queren estas feministas, por favor. Empezo por aí. Todos aí se suman, porque vean que por fin nos tienen en cuenta. E ao final, bueno, vamos a ver. Ahora vamos a ver como hombres. E vos credes que se a tua mãe e o teu pai son electricistas e van a obra electricistas, a máis digo eu fui electricista e sei o que se coce nas obras. E hai pintores, hai albañéis, tú non te crees que a tua nai non tería algún tipo de referencia física? A su culo, a sus tetas? Tú non te crees que lle podía pasar que un jefe la invitara a cenar e non porque la viera muerta de hambre, con outras intenciones? Claro, é que es un home, entón non me poden decir que non. E entón é como enfrontalos a idea un baño de realidade. É dicir, entón non facemos de igualdade. Aquí temos un problema. Eu sou un privilexiado, podo ser electricista, e non vou ter ese problema nunca na vida. Nunca na vida. E somos os constantes. Entón, el camino es la disidencia. ¿Cómo se puede llegar a ser disidente? Cuando le enseñes a los hombres todo lo que tienen que ganar. Entre os aspectos esenciais, el sexo. El sexo. Es decir, creo que hai que enseñarle formas de sexo da sexualidade donde nos ensine a medrar. Es decir, la sexualidade ten que ser para medrar como personas, para medrar no placer. O placer é bo, é bonito, pero medrarnos e facer medrar a outra persona, non? Porque a existencia ilimitada, e se medramos nos afectos, medramos en que a sexualidade é todo, é toda a piel, non? Entón, pues, bueno, pues, cando comprendamos e ensinemos aos nenos todo o que teñen que gañar, tal vez fagamos máis disidentes. E logo, claro, xenerar espacios que estén seguros nos centros educativos. Que eses nenos non haxa problemas. É dicir, poño un exemplo, en Muros tíamos a bandeira gay na entrada, a bandeira, e con todos aí lesbianas e transexual, nunca sufriu un ataque a esa bandeira. E ali hubo nenos e nenas en Muros, nenos vestidos de muller, e nunca nos viñeron con un problema grave. Entón, esa visibilización e ese quererse de outro xeito, querer construirse, querer escoller como ti queres, porque nós nunca escollimos ser homens así. Se nos impone e se nos prohíbe ser de outra forma. Temos que intentar abrir un campo, un espazo, que xe pille chamo un claro da posibilidade. Vale, eses homens. Bueno, a que seguiríamos horas falando e comentando cantidad de aspectos e a pena en non poder entrar en tantas follas que ten Pepe por aí de que nos podía ilustrar de todo o que está acontecendo nos obradoiros de chavales. O tempo se nos bota en riba. Si alguén rápido nos quere comentar o que sexa, encantados, xa nin tempo hai. Non queda menos cuarto, Quedan 3 minutos. Bueno, se alguén ten unha dúbida rápida. Sei que é un problema no meu abordo, xa non critico eu, que promovemos o binarismo sexual. Eso non dá para tratar a sempre se le acusa, se le critica, de promotor do binarismo sexual. Exacto. Do binarismo sexual. Que non teño conta outras realidades de xénero. Transsexualidade, xéneros fluidos, pero eso non lo resposto nun minuto. Pasa que, claro, é moi importante ese tema, creo que é tamén importante rapidamente as respostas que vos digo rápidas. Si que os temos en conta. Primeiro, teñades que falar con os alumnos trans, entón xa veríades que non é un problema. É o mellor, e me fala comigo, falamos con Sax, que estamos na clase, con Pau, que se foi ano pasado, con Diego, que está aí, cando teñen cualquier cuestión deste tipo, veñan a falar comigo. E nos obradoiros escollen onde queren estar, e se algunos se sinten cómodo, buscamos un obradoiro específico. É moi raro, pero digo unha cousa, a categoría de home e muller é unha categoría política. Me interesa o patriarcado e o capitalismo.
Si eliminamos a categoría de muller antes y de home, antes de estar preparados, se acaba el feminismo. Lo outro hai que atender, pero non se pode eliminar a día de hoxe. As miñas nenas e os nenos sufren por ser homes e por ser mulleres. Ojalá haya un día, que tamén estamos de acordo, donde non existan ningún tipo de géneros. Pero hoy non ha llegado. Hai que atender el sufrimiento. De todos, de todos. Pero isto non implica non ter en conta outra realidade de xénero. Non sei se me explico. Rápidamente explicada. Tendría que ir máis tempo. Vale, era por... Solamente apuntar un pequeno inciso de os rapaces, os mozos gays, o perigo que están correndo, como se inician sexualmente, normalmente na estética do porno gay super violento e con tíos maiores. O sea que tamén telita, que eso sería outro temazo. Tamén se trata, non, para a próxima vez. Tienes que volver por a próxima. Bueno. Eu que sufro porque nos dixeron que a menos cuarto teníamos que estar fora e nos queda un minuto. A ver se nos dá tempo a sacar as pancartas. Muchas gracias. Muchas gracias a Pepe Caribe. O tedes en internet si queredes atopar cousas dele. Bueno, yo Ateneo quere que... Oi, sempre igual. ¿Qué pasa? ¿Qué tienes ahí? ¡Hala, a beber! Pois as datos por aquí. Nos queda moito por aquí. Pero, es que eu creo que va a haber moitas. Claro, es que... Ya, no. Pero bueno, yo me olvido. Pero, ¿sabes?